non é unha cousa normal, en fin, interrumpir como, en fin, cando empeza un partido, pero... Menos pon a muller para o medio, menos pon a muller para o medio, pero sabemos ben que é unha ledicia, que é un día auténticamente de festa, que estamos emocionados, agradecidos, gracias pola vosa ilusión e disponibilidade, aos que vindes de lonxe, aos que veñen de lonxe, aos que estades aquí, o mellor para Galicia, o mellor para o fútbol, para a festa que o fútbol conleva, ánimo e a xogar o mellor posible, e que a selección teña longa vida. E a gañar, E a gañar. E a gañar. Gracias. Muchas gracias.